O desfile gandeiro polo centro de Lugo o sábado ás 11:30 volverá a ser unha das imaxes máis chamativas do San Froilán. É unha das actividades incluídas na programación de Expo Lugo Rural 2018 que se celebrará esta fin de semana no Pazo de Feiras e Congresos e que a Deputación apoia con 24.000 euros. Para recuperar o ámbito máis tradicional do San Froilán, que históricamente se coñecía como a Feira das Feiras. Queríase retomar eso, como ben dicíamos, esa tradición do agro, e que Lugo non era solamente unha cidade, capital de provincia, sino que era a cidade, capital do agro galego, eu sempre digo que é capital do noroeste. De feito, segundo se puxo de manifesto na presentación, está previsto a participación de 300 cabezas de gando, das que 90% son de Lugo, cun valor estimado de 500.000 de euros. Expo Lugo Rural é a cita de gando de carne máis importante, xa non só de Galicia, senón do noroeste peninsular, o que converte nun escaparate único para produtores e gandeiros lucenses. A raza rubia galega terá un protagonismo moi especial con motivo do 50 aniversario da Cruga, ca presencia de vacas e touros de grandísima calidade e un trofeo o mellor semental. Pero haberá moito máis. Vamos a ter en razas bovinas, vamos a estar representados por todas as razas autóctonas e este ano tamén se incorpora de novo a raza limusín. Novidade importante, o concurso morfolóxico de porco celta. Ademais, esta feira multisectorial contará cunha trintena de expositores de alimentación ou artesanía. Animar a todos os veciños a que se cheguen pois ás instalacións, a disfrutar e a aproveitar pois as oportunidades e todo o que ali se lles vai ofrecer. A entrada será de balde e horario de 11 da mañá a 9 da noite.